Outra transformación entre el conflicto de temas. Era para aclarar que no estaba haciendo ninguna recriminación a la presidencia, simplemente hace respuesta a un feito y solo. Que tanto a consellera como parte del Grupo Popular, en su intervención, retrucaron una enmienda nuestra que no se defendía de aquí. ¿De acuerdo? Entón, concedo que sí, porque a enmenda número 14.969 é unha enmenda non de devolución que ainda non foi defendida, que ainda non vou defender. Por tanto, véxame na necesidade de contestar algo, non sei que parezamos parvos, e a presidencia, e a xentileza, por favor, me computo o tempo para isto. Vale, ven. Aquí así. Silencio, por favor. Isto xa non sei se pensan que, ademais de ter a maioria, teñen iso que se chamaba na idade medieval dereito de pernada, pero que... Silencio, por favor, señor Beiras. Por favor. Está perdendo tempo. Por favor, silencio, tenga a palabra o señor Beiras. Primeiro, a conselleira de Turpo, como é habitual, a emenda nosa do ano pasado sobre os carburantes, e que facemos mención este ano dicindo e decíamos ali que non era repercutible, por tanto era a costa dos beneficios dos distribuidores. E ademais, por que negaron vostedes esa enmenda, non a aceptaron? Precisamente por eso, e hoxe meten en cambio a que non aceptaron nosa, pero repercutible, e o apañámonos. Segundo, gasto social, incrementouse cada ano, dixo vostedes. Explique entón por que fan pagar os medicamentos aos enfermos de longa duración e aos graves. Por que fan pagar polos comedores escolares. Por que fan pagar por acudir aos tribunales de justicia. Para financiar o PP ou para financiar. Porque senón, xa me explicará. Villa Santo, me dirán que o coxo. E agora, a emenda nosa desta tarde. O endurecemento inicial dos objetivos de déficit para as comunidades autónomas impostos polo Goberno Central tal a flexibilización acadada para o objetivo de Reino de España e da Unión Europea supuxo un exercicio de deslealdade institucional que contradí o principio de lealdade establecido na Lei Orgánica 2002-2012 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera e que condicionou a elaboración e aprobación dos orzamentos de Galiza para 2013 baixo hipótese do cumprimento do objetivo de déficit do 0,7 por PIB do PIB, que supuxo someter as contas públicas do exercicio en curso a un ritmo de axuste excesivo e desproporcionado, que na práctica viuse traducido non a maior necesidade de recortes, etc. etc. A finais do mes de xullo, o Consello de Política Fiscal e Financiera decide aprobar a proposta de financiación dun novo objetivo para cada unha das comunidades autónomas do 13, así como para o período 14-16, que traslade parte da flexibilización ás subcomunidades. De xito excepcional, para o 2013 establecen os objetivos diferenciados para cada comunidade autónoma, en relación positivo, conxunto dun concerto PIB, un máximo dun 0,6% para a comunidade valenciana, que é a que máis se fraudou ou a que máis se endebedou, e un mínimo dun 1% para Extremadura, e o objetivo do déficit para Galiza, que cumpriu, fíxese, non, con 1,2% por debaixo da media e 4 décimas por debaixo de Valencia. Ben, o Goberno da Xunta renunciou a calquera proposta dunha maior flexibilización do novo objetivo de déficit, que permitise un axuste menos agresivo e, sobre todo, que fose coherente e reconhecer os esforzos de consolidación xa realizados. Ao contrario, afondou nun vieiro de consolidación autoimposta máis severa que as marxas legais otorgadas polo Goberno Estado da Unión Europea. En definitiva, están vostedes, levaron a Xunta a estar moi por riba do que establece a lei de consolidación financiera, por tanto, vostedes estuveron roubándolle cartos aos cidadanes de Galicia mediante unha autoimposición dunha austeridade ainda máis excesiva. Por iso nos decimos que iso hai que aproveitalo para entregarse para o que hai que facer. Non hai ninguna contradición, estamos renunciando a barbaridade que vostedes facer porque parece que son analfabetos en finanzas públicas. Funcionais por ben. E agora vamos ao final. Precisamente con iso. Nos queríamos presentar unha enmenda transgresora. Te vou explicar. Sí, claro, transgresora da súa legalidade injusta e a justicia está por riba da lei. Mediante a previa realización dunha rigurosa auditoría que se practicase denuncia dunha parte da débeda pública por ser ilegítima e se detraese en parte dos fondos asignados ao servicio da débeda para 2014 e se destinase a incrementar a dotación de servicios básicos para o benestar dos cidadanes, como a sanidade, ensino, servicios sociais, ao servicio da cidadanía máis empobrecidos e dependentes e primordialmente a formación de capital social básico nesas áreas. Pero a lógica topa coa irracionalidade financiera e social do actual marco normativo.
a empezar por la contrarreformada Constitución que impide a viabilidade de unha enmenda semellante, porque sabemos, e por eso non a fixemos, que ainda que nos orzamentos non se consignasen os fondos para o servicio unha débeda ilegítima ou se traesen parte diles para aplicarlos as prioridades que llevan ditas, a legalidade vixente que viola o espírito mesmo a letra originaria da Constitución e atenta contra os direitos humanos proclamados fundacionalmente pola ONU, da que sei que o Estado español forma parte, establece con tal rixidade a prioridade de pagar os bancos que os bullaran en operacións especulativas infames, que mesmo se eses fondos que o Estado lle regala, decimos, non figurasen nos orzamentos, ou detraíxemos parte deles por ser injustos, estaría obligado a pagarlos, de xeito que na execución dos orzamentos cumpriría operar o castigo da democa financiera aos servicios destinados a que a nosa transgresora enmenda intentar impedir. Esa é a animalada que está a nosa transgresora. E non sei que somos conscientes das cuestións técnicas e xurídicas, sabemos que non podemos presentar esa enmenda, pero denunciamos que están vostedes mentindo aos cidadanos, exacerbando a austeridade, máis do que lle se exixe a Unión Europea e o Estado Español, autocastigándose porque non se castigan vostedes, castigan os cidadanes de abaixo, e mentindo sistemáticamente, é absolutamente indecente o que está facendo. Además, os orzamentos xerais de Galicia para 2014 supoñen afondar no vieiro da consideración fiscal marcada polo Goberno Central, renunciando á posta en marcha de medidas que contribúan á suavización dos seus efectos nefastos na actual situación de grave recesión económica. O ritmo de reducción do déficit e da estabilización da débeda autonómica imposto pola actual senda de consolidación fiscal nunha contorna de grave recesión económica xunto coa insuficiencia do sistema de financiamento autonómico, as fortes limitacións á autonomía financiera das comunidades autónomas, especialmente a Comunidade Autónoma de Galicia, que sei que é unha nacionalidade histórica de primeiro rango, pero que se autoimpón o propio Goberno da Xunta, contribuirá ao incremento do deterioro económico e social de Galicia, convertindo estes orzamentos nun instrumento inútil e mesmo negativo para a cidadanía e o servicio, unha vez máis, dos poderes financieros. O Goberno da Xunta de Galicia presenta novos orzamentos da intervención. Vostedes están intervindo, non veñan con formalidades. A intervención política e económica do Reino de España pola Troika, aos servicios dos poderes financieros, por e para a garantía do rescate da banca. Para ele, primeiro, modificouse a Constitución nunha especie de reforma estrés pola porta de atrás, pactada polos dous grandes partidos para levar ao rango de garantía constitucional a prelación do pagamento aos acreedores financieros, bancas e inversores, especialmente a banca alemana, por enriba de calquer outro gasto público do Estado, salarios, empregados públicos, pensións, prestacións por desemprego, sanidade, educación e servicios sociais. Unha vez consumada esta constitucionalización da garantía de pagamento dos servicios de débeda pública aos poderes financieros, o Reino de España asina o denominado MOU, o Memorando de Entendimento, polo que a cambio dunha liña de crédito de 1.000 millóns de euros, un 10% do PIB, para financiar o rescate da banca, acepta unha intervención de facto por parte da Troika, destinada a garantir o destino dos escartos ao saneamento financiero, a pagar os bancos. O experto de 50.000 millóns de euros utilizados por agora en rescatar a banca, responsable de toda a crise económica, política e social, computan o endebedamento do Estado, convirtese en débeda soberana, que era débeda da banca. E ten un efecto directo na capacidade financiera das comunidades autónomas para acudir a débeda pública, a través da limitación imposta polo propio Estado. Nese escenario, da utilización dos recursos públicos garantidos en última instancia cos impostos dos contribuintes, non o servizo da cidadanía a través da prestación de servizos públicos, senón o salvamento de bancos e máis instituciones financieras corruptas e que valen impostos en paraísos fiscais, a ese sí que hai que sacar esos cartos, o endebedamento asinado nestas condicións móvese ilegítimo. E tendo en conta o exposto, só cabe o repudio desa débeda como recurso público financiado pola cidadanía, non o seu servicio, senón o servicio dos poderes financieros. Unha débeda que, remato, negociada a cambio da entrega da soberanía popular, entregada de balde, representada no Congreso dos Diputados e nos Parlamentos Autonómicos e convertidos en meros administradores garantes do pagamento dos capitais financieros. A brutal perda da autonomía financeira do Estado español fronte aos poderes económicos financieros dos socios europeos transmítese dun xeito autoritario sobre o conxunto do aparello institucional do mesmo, polo tanto, as comunidades autónomas e concretamente a de Galicia. E deste xeito, remato de verdade, os orzamentos para 2014, se non entenden nada, é problema deles. O deste xeito, os orzamentos para 2014 continúan a ser o reflexo dun país intervido a todos os niveis.
e dun goberno convertido en mera cadea de transmisión do dictado católica e do goberno do Estado aos apitos dos mercados financeiros. Esas contas reflicten os efectos do financiamento do rescate a banca en termos dunha moito menor capacidade de financiamento dos servicios esenciais, na menor capacidade de financiamento dos investimentos públicos en unha espiral contractiva imposta para garantir os fluxos de intereses e das motivacións ao apuntalamento dos rescates bancarios. É un crimen social, unha deslealdade institucional e, sobre todo, unha traición flagrante a cidadanía, incluso a todo o povo. Ustedes, por eso non creen, ustedes tampouco. Nada máis, muchas gracias.